Saúdos, isto é Soltando Estacha, o programa da Liga Galega de Trañeiras Trofeo Xunta de Galicia. A penúltima fin de semana da temporada regular pechouse o domingo 9 de agosto con dobre cita no campo de regatas de Tirán. Liga Feminina e Liga A compartiron cartel en Moaña. A acción comezou coas mulleres. Castropol, Rianxo, Cabo da Cruz e Esteirana remaron na primeira quenda da sexta bandeira feminina Concello de Moaña. Sétima e antepenúltima xornada puntuable, con Cabo da Cruz impoñéndose na súa serie. Segunda Rianxo, terceiro posto para as piernas de Castropol e cuarta Esteirana. A segunda regata da fin de semana na Liga Feminina, logo da bandeira do sábado en Rianxo, retransmitida en directo pola Televisión de Galicia. A Moaña chegou invicta, Salgado Perillo e as doleiros buscaban o seu oitavo triunfo ante Tirán Pereira, Amegrove e Chapela Uofco. As locais foron as máis rápidas no longo de ida por 3 segundos de diferenza, pero no parcial de voltas líderes remontaron. Primeira Perillo, segunda Tirán, terceira Amegrove e cuarta defensora da coroa Chapela. Escoitamos as protagonistas, empezando coa valoración de Cabo da Cruz. Gañastes a vosa quenda, penalizamos un pouco non estar, crees ti, que non estar na quenda de honra, a hora de quedar un poquinho máis arriba na clasificación? Sí, a ver, un pouco sí que nos afecta porque ao final, por moito que, bueno, pues que a patrona nos anime ou nos mesmas, pois entre nós intentemos apretar, sempre damos todo o que temos, pois ao final ao non ver aí un barco a par para poder apretarlle máis ou esos 2 segundos que ao mellor onte nos sacou Chapela, sí que nos afecta, tamén eso, penalízanos, pois ao final sempre facemos contrarrelogs, nos solas, e damos todo o que temos sempre, pero bueno, hai veces que nos sale mellor e si que nos metemos entre algún equipo da primeira quenda e outras veces que non. Estades satisfeitas da fin de semana e da temporada? Que balance facedes a falta de dúas citas puntuables? Bueno, eu creo que en liñas xerais bastante ben, que foron todas en xeral regatas bastante completas, saímos sempre a por todas, acabamos bastante satisfeitas sempre en todas ou en casi todas, casi nunca temos mal sabor de boca porque eso, ao final estamos apretamos, damos todo o que temos e nada, sempre confiamos en nós e no equipo. Bueno, que sabor de boca vos deixou o segundo posto aquí na casa? A ver, pouco, porque nós teñamos na mente a bandeira e de feito íbamos a por ela e pese a que a regata foi boa e o segundo posto pois sempre bo, queríamos máis. Entón queda ese puntiño de casi. Pero bueno, boas sensacións, todo o largo da regata, tanto na salida para nós gustounos moito. Chegamos primeiras, viramos e saímos primeiras, logo o segundo largo pois recuperaron aí un poquinho máis, pero nos quedamos con boa sensación. E a desmarcando o mellor tempo na virada, aí pensastes, esta hoxe non se nos escapa, vai chegar a primeira. Sí, a verdade é que pensábamos que podía pasar, pero bueno, as circunstancias son as que son e nada, seguir pelexando as regatas que quedan e a ver se conseguimos algo. No que queda, que son 2 regatas, a nivel de Seral, como as afrontades? Con que obxectivos? Pois o obxectivo intentar gañar algunha regata das que queda e polo menos quedarnos con boas sensacións do último tramo da tempada. Pouquiño máis, a verdade. Agora que xa están as cousas un pouquiño aí máis ou menos claras, pois polo menos loitar e seguir. Aquí temos os tempos da bandeira feminina Concello de Moaña, con Salgado Perillo indo de menos a máis e gañando por 3 segundos. Os locais quedaron con menos beizos, terceira Amegrove, cuarta Chapela, quinta Cabo, sexta Rianxo, sétima Castropol e oitava Esteirana. A Seral máis líder Salgado Perillo, con 12 puntos de vantaxe respecto a Chapela Uofco e 15 sobre Tirán Pereira. O duelo máis aberto é o que se traen pola sétima praza Esteirana e Castropol. Faltan 2 xornadas por disputarse o título teno prácticamente no peto Perillo. 8 de 8 para Santolaya de Lubre. Imparables esta campaña as remeiras de Oleiros. O vento fixo acto de presenza para o arranque da única cita na fin de semana da Liga A. Primeiro dos 4 longos para Castropol, a Cabana Ferrol e Cesante Roda Vigo e 2 minutos despois soltaban Estacha, Bueu Ximei, Mugardos e Narón. Con 2 series lanzadas poñase en marcha a edición número 44 da bandeira Concello de Moaña, novena e antepenúltima xornada do calendario. A Cabana Ferrol era a primeira en alcanzar a segunda virada. E a boca de Cesante Roda Vigo e terceira posición para Castropol, que a fin de semana anterior sorprender a Cesantes na bandeira organizada polo Redondeláns. O mellor tempo no Ecuador da proba
e asinalo Bueu Simei. A Maruxía e a camiño de protagonizar a súa mellor actuación desta campaña. Por detrás, case a par, Mugardos e Narón. As dúas lonxe do rexistro da Cabana de Ferrol a 8 segundos. Final dos 4 longos. Para Cabana por diante de Cesante Roda Vigo e de Castropol. Firmábase como a mellor destas 6 traiñeiras Bueu Simei, rematando con forza e con vento a favor. E Mugardos batía a Narón no axustado desenlace do seu man a man. A quenda de honra era moi agardada en Moaña porque os dous equipos deste concello, Tirán Pereira e San Bertolameu Bersí, chegaban estas jornadas separados por tan só un punto na xeral. Xunto aos do Con e os Tercos remaron Mecos e a líder Cabo da Cruz. Levaban 7 vitorias consecutivas os de Boiro e a metade da regata chegaban en cabeza por diante de Tirán Pereira, que marcaba exactamente ao mesmo tempo que Bueu Simei, a máis rápida nas dúas primeiras series. E San Bertolameu Bersí tiña unha mínima vantaxe sobre Mecos. Presentábase un final do máis emocionante e Cabo non deixou que saltar a sorpresa. Victoria, oitava seguida dos líderes. Segunda, Tirán Pereira. E atención, melloraba o tempo de Bueu Simei en 4 centésimas. E malia impoñerse a Mecos, decepción para San Bertolameu Bersí, que vía como na xeral adiantaban os seus veciños de Tirán. Aquí temos a celebración de Cabo da Cruz despois dun triunfo que analizaba o seu patrón. Oitava vitoria traballada. Si, moito. Hoxe costou, era unha regata moi difícil porque sube un poquinho o vento, no largo, no primeiro e no terceiro facíase moi difícil e nós seguimos a nosa remada de alargar, non nos apurar, sea o que sea, non podemos, porque levamos un barco ao lado, perder a nosa remada. Si, temos unha vantaxe, pero nós sempre queremos máis, non por ir primeiros nos temos que relaxar. Hai que seguir traballando e cada regata é o mundo. Hoxe se leunos ben e esperemos para a semana tamén. Bueno, un poquinho agridulce, non? Por o tema do vento que foi un poquinho máis ao final, pois, Colos Chemeira por noutra quenda e incluso na terceira Ciaboga e Cabana por diante. Pero, bueno, as sensacións, encanto a sufrimento e traballo dos chavales, non se pode reprochar máis. Unha regata onde no terceiro largo hai que sacar todos os vatios, non sei algo que pola fisionomía propia do equipo pois faltanos, pero, bueno, peleamos, estuvemos aí con Meira proa con proa, no último largo fixamos o mellor tempo que Tirán que Meira, mas non se pode pedir aos chavales. Sí, a única forma de xestionalo é que fagan a entrega da bandeira femenina o antes posible para que suba menos o vento. Pero, bueno, ao final no terceiro largo xa era máis vento que no primeiro, entonces, pues, bueno, esa demora, creo que Bueu foi prexudicado hoxe claramente por o tema da demora das quendas masculinas, pero, bueno, nos a rezar para que non suba, e se ten que subir, que suba no cuarto, pero, bueno, fixemos o que pudemos. Bueno, hoxe quintos, na xeral cuartos, un salto importante respecto á temporada pasada, o que da Mecos. Sí, e sobre todo pues, a todos os niveles, non? Tanto na canteira xo vimos na campaña de bateis e de trainerillas, pues, bueno, vimos facendo un traballo moi serio, moi bonito, moi a unha dentro do club. E ao final, pues, bueno, os resultados están aí, os chavales están super contentos, ao final sempre a ambición do deportista sempre queda un pouquiño sabor agridulce porque na pretemporada parecía que estábamos un pouquiño máis cerca, pero, bueno, hai que ser un pouquiño realistas e ver que estes equipos ahora mismo, tanto os dos de Moaña como Cabo, teñen un puntiño máis e, bueno, hai que rendirse a evidencia, nos pelear porque esa distancia sea o menor posible. Estes son os tempos da bandeira Concello de Moaña. Cabo asinou os mellores parciais e impúxose por 10 segundos a Tirán. Fíxense, rebaixou en 4 centésimas o rexistro de Bueu. E sí, mellor resultado desta campaña para Maruxía. Cuarta San Bertolameu, quinta Mecos, sexta Cabana, sétima Mugardos, oitava Narón, novena Cesantes e décima Castropol. Na xeral, Cabo ten unha renda de 13 puntos respecto a Tirán, que adiantou a San Bertolameu. Tamén hai sorpaso entre veciños no sétimo posto. A Cabana superou a Narón. A vindeira semana, en Soltando Estacha, contaremos vos a resolución das 3 ligas do Trofeo Xunta de Galicia. Agardamos vos.